Teatro Leído do Sexto B presenta A asombrosa historia de Hilderita e Maximiliano, por Fernando Gran. un forte aplauso. Muy bien. Eras unha vez dúas xoaniñas, Hilderita vermella e Maximiliano amarelo. Atopáronse na cupa dun champión de copa. E gustáronse moito, xogaban xuntos, guisaban xuntos e pasaban de maravilla. Así que un bo día decidiron casar. Todos os amigos foron á boda. A raíña das abellas nomeunos marqués e marquesa. O marqués Maximiliano e a marquesa Hilderita despedíronse dos amigos e marcharon voando polos aires. Onde imos? Preguntou o marqués Maximiliano. A lúa, contestou a marquesa Hilderita. Empezou a viaxe, pero de súpeto grandes nubes cubriron o ceo, pillounos unha tormenta terrible. Voaron ata pola dunha árbore ali agardando, san se salves a que mellorase o tempo. Cando desapareceron as nubes, unha estrela grande e brilante che escribise unha mensaxe. Pronto seredes papá e mamá, e naceron 10 filliños. Hilderita e Maximiliano pasaron moito traballo buscando un nome para cada un, de esquerda a dereita. Bruno, Ágata, Leonor, Xacinta, Xilda, Xosefa, Mimi, Cornelio, Lucrecia e Federico. Mamá Hilderita e papá Maximiliano esqueceron a súa viaxe á lúa. E foron felices cos seus nenos voando dunha pola outra, dunha árbore a outra. Fin.